Venho a escribir algo apurado, por si acaso, para os que hoxe nos acompañades e para os internautas que nos ven a través de Globalizar. Das 38 obras que concorreron esta edición dos Premios Xerais de Novela, Periferia é tan só unha delas. Hai outras 37 persoas que tamén invertiron no seu proxecto esforzo, tempo, cartos e, sobre todo, ilusión. Ailas quero dicirlles que non abandonen, que temos moitos mundos por contar, que basta xa exportar talento, que temos sensibilidade, aptitudes e oficio de abondo para nutrir de arte esta Finisterrae. Así que este recoñecemento tamén ten que ver con vosco, especialmente cos outros dous títulos finalistas. Grazas ao xurado por ter fe neste texto que sei é arriscado. Grazas a Xerais, sempre, pola liberdade. Grazas a Luciana Gómez por acollerme nun tempo de fuxida e grazas a Nilson Silva por prestarme algunhas frases en xiria, en xerga. Grazas á familia, aos amigos, aos meus cans e, sobre todo, aos meus devanceiros, porque souben dos seus avatares, das súas mans gretadas, das súas mans salgadas, das súas mans combativas, das súas mans valeiras de sustento, das súas mans sobordadas de afecto, mans trementes polo medo, pola represión coa que os asoballaron, a exacta represión e tortura da que foron vítimas os encarcerados nesta illa en San Simón, terra que tantos maldiciron e que entre todos seremos quen de bendicir. Grazas a todos porque Mario, Esterco, Batume, o Argazo, os corpos nas gabias, a resistencia nos montes, as pistolas agachadas en baús de dobre fondo, porque Mario, humillación, non pasaron, porque non caben bombas onde sobra corazón, e porque hoxe, 12 de xuño de 2010, os que me precederon brindan a oportunidade máxica de achegarvos esta historia en galego, na lingua que eles preservaron, a mesma que agora pronuncio lúbrica batendo contra o padal, rebotando na dentame e xogando erótica na boca, entre cúspera, ascidia, e demostrando que non só é apta para as tarefas do rural, senón que tamén está feita para a literatura e para a modernidade. Porque se fose unha lingua inservible, como explicar que non é posible narrar unha historia que sucede a máis de 12.000 kilómetros de distancia e inmersa nunha cultura a todas luces allea? Pois porque o galego é unha lingua transoceánica. Eu soñei cunha periferia alén do océano Atlántico, mas conteina desde o kilómetro cero do meu corazón, que estaba en Vigo. Así que, cando hoxe remate a festa e regresemos a casa, sentemos o carón dos nosos maiores e preguntémosles sobre a súa infancia, sobre o decorrer da súa vida, sobre o lugar recóndito de onde sacaron as forzas para seguir adiante. Saibamos desa loita que non puderon escribir nun libro e que se chama sabiduría, porque estoutro que se debo chamar modernidade está a piques de devorar a derradeira das xeracións que non está contaminada por ela. Hanse acabar os seráns, hanse acabar os oficios artesáns, as festas nos adros das igrexas. Habemos comer pílulas químicas cando escribemos o mar e sulfatemos tanto a terra que se nega a dar froitos. Así que sexamos egoístas, aprendamos os nosos maiores para logo aprenderlle a nosa infancia. Preservemos a memoria, un pouco como Alzheimer, está abocado a desaparecer. Sexamos plurais, respetuosos e ambiciosos, aprendamos tantas linguas e poñan ao noso alcance, sexamos universais. E tan transoceánicos como desde a humildade pretendeu ser periferia. Periferia xurdiu de moitas outras periferias que confluíron en min co paso dos anos. Todo comezou co periferia que vi nos mapas. Nací nun repuncho da península. Logo viu a periferia como un oficio me adestrou. Se queres ser artista, tes que ir a Madrid. E por último, a periferia da escrita. En galego non te van poder ler fora, mellor aprenda a tocar a jaira. Periferia iniciouse como un bocejo contra a soberbia, contra a estupidez, contra a ignorancia. Non sei se o conseguín, mas no camiño reafirmeime na idea de que somos irremediablemente periféricos. Por máis que un holocausto de vaidade nos sitúe no núcleo, no eixo, na medula, estamos sometidos aos caprichos do universo. Os pobres son o arrabal dos ricos, os ricos son o extrarradio dos pobres. Mas todos estamos no mesmo barco e hai sectores da sociedade que se empeñan en catalogar a uns de polizóns e a outros de pasaxeiros de primeira. Somos apenas un sedimento microscópico nun océano de infinito desmedido. A nosa arquitectura humana equivale á insignificancia.
Somos periferia, de Manhattan a Baiona, de Camariñas a Bombay. No ano 90, a sonda espacial Voyager dispúñase a sair do sistema solar. Abandonou Neptuno e xirou sobre sí para tomar unha serie de imaxes de cada un dos planetas desde máis alá da órbita de Plutón, a 6.000 millóns de kilómetros de distancia. Unha desas imaxes pertencía a Terra. Os científicos constataron que o noso planeta atopábase dentro dun raio de luz provinte do Sol e quedaba reducido a unha pequena mota de pó. O astrónomo Carl Sagan redactou un texto agora famoso acerca desta descoberta que titulou algo así como Pequeno pálido punto azul. Permitideme que vos lea un anaco porque me fascina. As nosas posturas, a nosa imaginada autoimportancia, a ilusión de que temos unha posición privilexiada no universo son desafiadas por este punto de luz pálida. O noso planeta é unha mota solitaria de luz na gran envolvente escuridade cósmica. E na nosa escuridade e en toda esa vasteza non hai ningún indicio de que a axuda chegará desde algún outro lugar para salvarnos de nós mesmos. Carl Sagan dicía que a astronomía é unha experiencia de humildade. Eu creo que a literatura tamén debería de selo. Debería de facer deste planeta un lugar máis amable, máis habitable. Si, eu tamén teño un soño, Martin Luther King. E porque o meu texto é un texto negro fraguado en África que transcorre nunha favela de Sao Paulo, quero citar o Premio Nobel da Paz Nelson Mandela. El di: a educación é a arma máis poderosa que podes usar para cambiar o mundo. Non privemos a nosa infancia da cultura de seu. E porque o meu texto é un texto cimentado nunha lingua irmá, o portugués, quero citar o Nobel de Literatura José Saramago. El di: existen dúas superpotencias no mundo, unha Estados Unidos, a outra eres ti. A que estamos agardando para mudar o rumbo? E porque a música foi o avalo sísmico que impulsou este texto, porque Periferia como un disco de vinilo con 9 cortes e un bonus track, e porque son unha mitómana, quero citar a Michael Jackson, o primeiro artista negro que entrou na MTV, o primeiro afroamericano en demoler fronteiras xeográficas e culturais co seu talento. E dixo: encántame crear maxia, facer algo que sexa tan extraño, tan inesperado que a xente alucine. Se podes soñalo, podes facelo. E iso para mí na literatura, maxia. Periferia tamén naceu da confluencia das casualidades. Ano 97, unha amiga coloca no casete da radio do coche e soa un casete na radio do coche e soa unha melodía. Cantaba Marisa Monte e comezo a interesarme pola música de manufactura brasileira. Ano 2003, por mor dunha confusión nun chat aparece Luciana. E xa non marcha de min, afortunadamente, porque a principios de 2008 precisei desaparecer e embarquei nun avión cara a casa de Luciana, na zona sur de Sao Paulo. Crino me deu refugio. E logo de deambular, cheirar, escoitar, sentir, ir en ónibus, en metro, a pé, logo de arriscar, de emocionarme, de resignarme, regresei. A crudeza da cidade da súa periferia foi o primeiro impacto, e o derradeiro. Foi esa chama que tentei manter acesa até o punto final desta crónica, que vai dedicada a xentes de todas as periferías do mundo. Sei que non vou cambiar o mundo, non, pero teño un segredo que me achega a este soño. Escribo coa intención de mente de que vou ser quen de facelo. Cando comecei a novela hai máis de 2 anos, apuntei algunhas frases que crin claves para que me orientaran ata o final, para non perder o fío. De Malcolm X, de Rosa Parks, de Jesse Owens, de persoas negras que sufriron o apartheid. Reflexións que me orientaran constantemente na trayectoria desta viaxe. Únicamente unha delas era en galego. E como o azar é tan caprichoso, resultou ser unha do escritor homenaxeado este ano no Día das Letras Galegas, Uxío Noboneira. Con ela remato: a forza do noso amor non pode ser inútil. Grazas.